comentado, e Chis tamén, de a representación da Asociación de Mulleres Dorna do barrio de Coia. Está Aurita, que é a súa presidenta, tamén está Marga, que é a vicepresidenta, e Mucha, que, aínda que é vocal, tamén é a representante da Marcha Mundial das Mulleres, que se celebra cada ano, cada certo tempo, nunha cidade e que acolleu esa celebración fai, non sei, 4 anos, a cidade de Vigo, donde, bueno, se reflexiona sobre todos os temas que nos compiten ás mulleres e aos homes, porque en definitiva somos todos, non? Todos somos do mundo. Elas, non é a primeira vez que están aquí, xa cando fixemos o traballo sobre o roteiro, gustosamente se prestaron a tamén ter unha xuntanza co alumnado de primeiro de bacharelato para contarnos as súas experiencias cando elas chegaron ao barrio, pero agora veñen de novo a contarnos a súa experiencia como mulleres que aprenderon a lavar no río, posto que fai moitos anos, cando elas eran unhas nenas, non existían as lavadoras. Para nada. E entón, pois, pretendemos que esta conversación pois sexa unha conversación fluida. Elas vannos a contar un pouco a súa experiencia, pero eu sei que vos tamén tendes algo preparado. Aí pásolle o testigo a Chis. Bueno, pois nada, como ben estivemos falando xa nas clases, isto forma parte de este proxecto de levar as batas ao pilón e queremos aproveitar a experiencia destas señoras para que nos conten un pouco as súas experiencias, as súas vivencias e todo o que nos podan achegar dese mundo para nós tan descoñecido como é o mundo das lavandeiras e dos lavadeiros. Entón, podemos empezar xa, bueno, si queredes vos contar algo antes, sí. E logo eles tamén teñen aí cousas que lles interesan saber, pero ao mellor Aurita ou Mucha ou Marga podedes tamén falar do que queirades, porque ao mellor lles contades cousas que eles nin siquiera pensarían en preguntarvos, non? Bueno, pois empezo eu porque son máis vella do grupo. Porque é máis guapa. Xa. Resulta, bueno, cando nós éramos pequenas, non? Bastante máis pequenas que vos, cando eu tiña 11, 12 anos, a preocupación máis grande das nosas nais era que fóramos boas amas de casa. E para ser boas amas de casa tiñamos que saber lavar, cociñar, planchar, fregar e amasar, facer de todo. Para prepararnos para o matrimonio, para casarnos e ser que os maridos non tuveran queixas de nós. Entonces nós, no meu caso, éramos varios irmáns. O meu pai era guardia civil e, por lo tanto, rotábamos de sitio en sitio, destinábano a distintos sitios. No primeiro, eu xa na aldea, con 11 anos e 12 anos e así, a miña avoa, que era da mesma cosecha que a miña nai, tamén tiñamos que saber lavar. Había que ir a lavar. E xa había, el tío, eu tiña un tío que era moi xeitoso, encañou a auga dunha mina e xa lavábamos en lavadoiros de pedra. E despois vivía en Monforte, sabedes que en Monforte pasa un río que era bastante caudaloso, que é un afluente do Miño, e alí non había lavadoiros, había que ir lavar ao río. Para ir lavar ao río facían unhas banquetas, chamábamoslle banquetas así, con unhas rayas por aquí, e tiñan, pa poñer as rodillas así un alto, poñíamonos de rodillas no río e alí lavábamos a roupa. Cando acabábamos de lavar a roupa, se era brao, lavábamos nós, a cabeza e todo, porque quedaba o pelo moi ben. Entonces, desde moi pequenas xa tiñamos ese traballo. Eu, no meu caso, que a miña nai estaba moito enferma, tiña moitos fillos e había que daquelas cuidábanse 40 días ou 50, pois tiña que lavar, tiña que ir eu soiña cunha tina na cabeza de zinc, que era enorme, poñíalle así a mao pa que non me doera tanto a cabeza, e no outro lado a tabla esa para poder lavar. E foi unha experiencia bonita, porque coincidíamos as amigas, as que tiñan menos traballo que eu, iban acompañándonos, ¿no? Iban acompañándome. Entonces lavábamos, charlábamos, falábamos de mozos, falábamos solas, facíamonos ilusión xa do que seríamos, queríamos ser actrices, porque en aquel momento tamén había cine. Entonces xa trasladaron ao meu pai a Sober, e en Sober pois xa había lavadoiros, non había río, había o de Canaval, pero aí solo era para lavar as tripas cando se facía matanza. Íbamos ao río Canaval a lavar as tripas, vacialas, quitarlle toda a basura e tal. Pero a roupa xa se lavaba en Pilós. Eu xa tiña 15 anos e con 15 anos, pois eso, xa che gustan os mozos, xa estaba recién chegada a Sober, e Sober era en aquel momento un sitio pijo, porque había xente con cartos, este ano volveulles tocar a lotería, había xente con cartos e había moito estudiante en Santiago e Salamanca, e, a ver, era un sitio xa de, no brao sobre todo, que viñan todos os estudiantes e xa de coqueteo, de tontería e así. Entonces o Pilón, aí seguía lavando, porque aí xa non éramos seis, éramos sete irmãos. E os meus pais nove. Inda que se lavaba menos que ahora, porque aguantaba a roupa moito máis no corpo, aguantaba no corpo, non se cambiaba todos os días. Pois íbamos lavar. E servíanos de tertulia para que as rapazas contásemos as nosas cousas, os mozos que nos gustaban, aquel que era tonto, o outro que se quería meter contigo, as rapazas que xa tiñan parella, pois a ver, había como por exemplo que os mozos que andaban cunha moza moito tempo, despois facían, en aquel momento decíase burladelas, íbamos ás festas porque era o único que había, íbamos ás festas e ao mellor el bailaba con todas as mozas da festa e á noitiña era cando iba a xunto da súa moza. Entonces contábamonos esas cousas, viñan tamén as señoras máis maiores que contaban as súas experiencias, e a veces ahora daste conta os malos tratos, as malas tal, que as controlaban os maridos, que as insultaban, que tiñan que lavar a toda velocidade para marchar pa casa. Poñíamos a roupa ao clareo, despois había que ir a regala cando era verano, no inverno caía a xeada por riba. Bueno, todas estas tertulias facíamolas nos pilóns. Tamén había nas aldeas, máis aldeas, que eran máis pa riba, máis hacia o monte, había regatos, e as mulleres lavaban nos regatos. Por certo, teño fotos, pero téñoas en Sober, a ver se as podo traer, e aínda volas paso. Ah, pois sí. Para Para a nosa base de imáxenes, sí, que queremos tamén facer unha base que os mozos nas moito máis arriba, xa eran, non eran os estudiantes nin de Santiago, nin de Salamanca, nin nada, eran máis da aldea, traballaban no campo e tal, pero eran bastante máis sinvergüenzas. Entonces, cando as rapazas iban a lavar os regatos eses con esas tablas ou nunha pedra, buscabas unha pedra que estuvera lisiña pa poder restregar a roupa e darlle alí, pois iban casi sempre por alí a ver si estabas moi escotada, se che vían as tetas, e se lles gustaba, si non sei que e tal. Entonces esas experiencias eran bonitas, cantábamos, aprendíamos as cancións cando íbamos ás festas cas orquestas, que todas traían un animador ou animadora. Cando empezaron as animadoras xa incluso había máis xente nas festas, porque os homes iban a mirar as animadoras, a ver como viñan vestidas. E entonces cantábamos moi ben, non sabíamos o que era a segunda, nin a terceira, nin a primeira, pero costónos e cas orellas un pouco, e pasábamoslo moi ben. Pasábamoslo moi ben a pesar de todo. A pesar de lavar, de ter os abañós nas maus, de romper a xeada no pilón, ir ao pilón a lavar e cunha pedra romper a xeada, apartala pa alí e poñerse a lavar, pasábamoslo moi ben. Eu recordo que debía de ter 40 de fiebre, porque tuve unha difteria a partir de aí. Tes que ir lavar un día, ao mellor máis perro que hoxe, e fun lavar. Pero xa me levaron desmayado pa casa. E era unha vida moi esclava para as nenas. Non tiñas opción de ler nada, solo libros de santos, que sei a vida de todos. E os artículos da Guardia Civil, que era a revista que lle chegaba ao meu pai, e todo o que podías pillar así era eso. Entonces, o tema dos lavadoiros, eu ahora que falamos deso, é verdad, había moi boas tertulias, éramos ademais non salía dali, como que non cotilleábamos, non, era todo entre nós. E xa che digo, as rapazas que tiñan un mozo de 2 ou 3 anos, despois deixábanas. En aquel momento, unha rapaza que tiña un mozo de un tempo, tíñase que marchar do pueblo, a Barcelona, a Venezuela, xa empezaron as emigracións, pero tíñase que marchar. Sí, Carmen, porque era maltratada, era, parecía que xa era, que xa todo o mundo tiña dereito a estar con ela e a facer o que lle dera a gana. Entonces era unha vida bastante dura e era unha vida para as mulleres moi esclava. Moi esclava. Eu, inda en Coia, viña, cando viñen pa Coia, o máis contenta que tiña foi porque tiña pilón no piso, e pódovos asegurar que pasaba domingos enteiros de mañá a noite lavando no pilón. Lavando, venga, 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 venga. E a lavadora na miña casa entrou porque tuvéronme que operar, unha operación pequena, e unha veciña levaba má roupa para lavar e non me pareceu, e comprei unha lavadora a plazos. Non era capaz de creelo. Decían que a lavadora estropeaba a roupa. Pero dígovos que a roupa dura máis que a lavadora que cando lavábamos a man. E esta é así un pouco por encima, pa que vos dedes un pouco conta da vida que tiñamos as nenas, porque eu con 15 anos xa tuven que empezar a coser, cosía pa fora. Cada vez que tiña que cortar algo, fartábame de chorar, cada vez que tiña que cortar un vestido, un traxe ou así, porque estaba colocando os patróns, estaba se me chegaba a tela, porque tamén compraban as telas as casas. E teño ese síndrome, que ahora cando vou a comprar algo boto unha cuarta de máis. Porque entonces estábamos moi castigadas. De colexio, a min aos 11 ou 12 anos me parece que xa me sacaron do colexio. Xa non era obligatorio, aparte do pouco que ibas, porque tiñas que estar na casa, pois é así. E a experiencia aquel tempo foi bonito porque o vivías desa maneira e xugabas o que entre todas e bueno, e disfrazábaste e pintábaste. A ver, poñías tacóns, eu roubaba os tacóns a miña nai para andar con eles, aínda que estuvera sola. Aquelas cousas que tiñas que sacar da imaginación para poder un pouco vivir, porque era dura a vida das nenas. A vida das nenas, dura, moi dura. Un pouco así solo por encima. A ver, Marta. Bueno, pois eu teño máis rollo que Aurita, porque para min Aurita, a súa infancia, para min era unha nena rica. Eu era moito máis pobre do que ela. Eu con 7 aniños xa tiña que ir a lavar ao río de Loiva. Eu me criei en Covas, na provincia de Lugo, o sea, na costa de Lugo, en Viveiro. Estes días foi noticia que lle levou o paseo marítimo que tiñan alí. Entonces eu con 7 aniños xa iba a lavar a ese río que lle chamaban río de Loiva, que logo xuntábase co mar. Non me digas onde nacía, porque non sei onde nacía, non sei onde viña esa auga. E recordo de estar lavando nas pedras, nunha pedra que buscabas no medio do río coa axuda de unha muller ou de dúas mulleres que axudaban porque eras unha neniña, e colocábanche unha pedra ben postiña cunhas pedras para que non che baixara para máis para o centro do río. Entonces aí pois lavábamos como podíamos co xabón aquel de sosa, que non era o xabón Lagarto ni nada diso, era un xabón que facían na casa coas sobras do aceite, que nin aceite había, eh? E pouco sobraba do aceite, pero bueno, era ese xabón que era malísimo. E bueno, esa foi a miña primeira infancia. Eu era unha nena, me criei con miña avoa materna. Carecíamos de todo, de todo. Pero eu sempre procurei ser feliz. Eu iba á escola, era unha nena feliz cando iba á escola. E a escola para min era o mellor do mundo. É que eu ir á escola, cheguei a mentirlle a miña avoa porque só me deixaban ir pola mañán, que pola tarde tiña que facer outro quehacer. E cheguei a mentir unha tarde e dígolle, se non me deixas ir hoxe á escola pola tarde, me van a botar fora porque vai a vir unha inspectora e me bota fora porque non estou. E chovía como a hoxe, e facía un vento alí en Viveiro cando pega, isto non é nada, eh? Aquel mar é bravo, bufa e cada onda que os 10 metros supera os ben. E eu vivía mismo ao lado da praia, sí, aí como se tuvera un chalé. Eu vivía ao lado da praia, desde a miña cama escoitaba o mar como roncaba, cando dicía, ui, hai mal tempo que ronca o mar. Entonces, bueno, que ese día mentiña a miña avoa porque quería ir pola tarde, porque había un neno que se chamábamoslle nós Jeromín, porque daquela botaban unha película de Jeromín, do fillo do rei ese. Estábamos todas tolas por el, porque se nos parecía a el. Eu, como iba Jeromín, eu quería ver a Jeromín. Entonces, daquela, as señoras maiores tiñan un pano de cubrir que se chamaban elas, é como como se chama hoxe? Un chal. Un chal era negro con flecos. Entonces a miña avoa díxome, toma, non había paraugas, onde estaban os paraugas? Ah, onde está? Ah, eso nada. Entón deixoume o pano de cubrir para que me tapara a cabeciña, para que cando chegara á escola, porque aínda tiña como de aquí ás Travesas para ir á escola, andando. E tiña que pasar por un ponte que aínda está hoxe, que é por donde baixaba o río de Loiva, que lle chamaban, para xuntarse co mar. E ese día estaba a marea alta, o sea, xa se xuntara co río. E eu iba tan tapadiña que caín ao río. Caín ao río, corteime entre pernas, fun sangrando, pero fun á escola. Non me quedei, fun á escola mollada e sangrando. Eso vos lo digo pa que vos dedes conta da miña ilusión por ir á escola. En ese caso era por ver a Xeromín, pero bueno, tal. Bueno, lavadora, de que vas? Aí, río que te criou, non sabía nin que existían as lavadoras. Bueno, cando tiña 13 aniños, as fábricas de conservas estaban nun pobo de enfrente que se chama Celeiro, como se fora aquí Cangas, pero menos lonxe, non? Entonces, eu tiña unha tía alí, unha irmá de miña nai, e bueno, facían falta os cartiños porque non había nada. E fun a traballar á fábrica de Rivas, don Juan Rivas, que era de aquí de Vigo, con 13 aniños, e tuven que deixar a escola. Eu penso que aínda hoxe teño pesadelos coa miña carteiriña de ir á escola, que non sei que madera, pero para min era un trofeo. Dios, aquelo. Despois marchei para América e non puide levala, pero conserveina hasta que non puide máis. Aquela carteira co meu libro grado medio, que foi a donde cheguei, era unha enciclopedia que nos servía para todo. Non había un libro pa aquí, outro pa aquí, como tedes hoxe, non. Era unha para todo. Entón fun a traballar a esa fábrica de conservas, me quedaba na casa desa miña tía porque non había autobús tampouco para ir para Covas, que era donde vivía coa miña avoa, e quedábame alí. Entonces alí ela tiña tres fillos, máis eles dous cinco, máis eu seis. Había que ir ao río. E o río, non sei onde nacía tamén, porque non era un río moi ancho, era moito máis ancho o río de Loiva dalí de Covas. E había que ir a lavar xa con 13 aniños. Entonces puñémonos de acordo, cando vas ao río? Vou mañán. Ai, pois eu tamén voulle dicir a miña tía que me deixe. Eso despois de vir de traballar na fábrica, eh? Eso, ou se non tiñamos traballo, porque os traballos eran esporádicos. Se había peixe, traballábamos no bocarte, traballábamos no xurelo, no chinchiño pequeno, alí chámanlle chicharros, nas ouvas, nas sardiñas. Entonces, se non había peixe, pois non traballábamos. Entonces ese día puñémonos de acordo, vamos ao río. E aí no río facíamos barro, eh? Ai, de verdad, que ahorita dice que non cotillábamos, quitábamos ya pela a todo mundo. Ali o que había. Ai, e a que tuvera un mociño daqueles guapos de 14 aniños, e nós tiñamos tamén 13, 14 anos, mi madriña querida, e resulta que lle gustou máis aquela, e fomos á festa de San Pantaleón,. En vez de estar comigo estuvo con aquela. E nós aí cantáballe, ese novio que tú tienes primero lo tuve yo, me alegro que te diviertas con lo que a mí me sobró. Escenificábamos a todo, aí empezaban as pedras do río a ir polo aire, porque era así, a home tebo unha pedra, non para darnos ca pedra na cabeza, sino para chapuzarnos, para salpicarnos, falándovos así, nun lenguaxe que mellor entendedes vos, para nós era chapuzar, vale? E aí xa levábamos un queixón, era como unha caixa que tiña un frente así de madeira e unha base. Entonces aí metíamos unha peza de roupa des que íbamos pa lavar e lavábamos de xoellos, tiñamos que lavar de xoellos. E esa pedra, primeiro enxabonábamos, despois aclarábamos, íbamos pasando, si tiñamos bon rollito aí as que estábamos, si non, non había nada que facer. Entón enxabonábamos, pois, quitábamoslle a suciedad e poñíamola ao clareo. Poñíamola ao clareo mentres íbamos a roubar fruta, que había unha de frutales por alí. Hoxe non lle dades importancia ningunha, pero eu aínda hoxe vou de excursión e donde hai un frutal, alá vou a roubar a fruta. Eso queda aí, eh? Para min é unha satisfacción. Comíamos os pexejos que só tiñan pelos, non había que nos trajara, pero nos habíamos a gloria, con tal de mangalos. Entrábamos así nas fincas e que nos viñan un día eu estaba subida nunha maceira e o dono desde abaixo dicíame que? E dicía eu, que de que? Que fas aí arriba? Collendo mazáns. Ai, sí, e son túas. No, son súas, pero damas, non. Eso non hai que deixar aquí. Bueno, desas cousas, non? Así, pois, iba pasando o tempo, cheguei a coller unha fiebre tifoidea porque, como non había auga, íbamos á fonte a buscar a auga, tiñamos un molido, chamábase un molido, que é un rodillo, é como unha roda, puñémosla na cabeza pa poñer o caldeiro. Mira como eran os meus brazos de grandes, que eu tiña que esperar que viñera unha adulta ou un adulto para que me puxera o caldeiro na cabeza, pa traer a auga pa casa, porque tiñamos que levar a auga e despois ir a tirala. Entonces collín unha fiebre tifoidea, o sea, tifus, e tuven que estar na cama. Pero a mí non me doía nada, eu estaba na gloria naquela cama. Non tiña que ir ao río, non tiña que ir á fábrica, non tiña que ir a nada. Aínda ben non me puxen ben, xa fun cunha tina de zinc, como decía aquí ahorita, unha tina de zinc que lle metía unha tabla por debaixo para que non se fundira co peso na cabeza, para poder levar máis carga. Eu recién salida de tifus, ahora son gordiña, pero daquela non tiña nin, tiña menos carne que un guisado de arroz, non tiña nada, estaba así. Recordo que unha veciña, eu viña do río, chovía, e claro, cando non chovía, lavábamos, aclarábamos e puñíamos a roupa a secar nas silvas ou nos toxos que había por alí. Entón xa traíamos casi media sequiña pa casa, pero cando chovía tiñámola que traer torcida. Como torcían as nosas manciñas, vos podedes dar unha idea, a forza que tiñamos. Entón traía moita auga, pesaba, eu viña reventadiña, recordo que unha veciña me dice: pero miña neniña, será posible que a ti te mandaran ao río con este tempo e da maneira que estás? Ti vas a morrer, miña fiña, trae que che levo a tina. E levoume a tina para a vergonza da miña tía, que non tiña ningunha en paz descanse. Me dá igual que descanse en paz ou non, que lle den. Eso, entonces, a ver, despois de eso, eu tiña unhas amigas, aínda a teño hoxe, unha delas, dúas, que ela vivía pa arriba do río, moito máis pa arriba do río, era unha casa que sola, que tiñan vacas e tiñan todo iso. Entonces ela sabía que eu pasaba necesidades nesa casa, e elas me cuallaban o leite, facíame cuallada do leite das vacas, e todos os sábados iba a tomar alí a leite cuallado, me quería moitísimo. E, bueno, sigue sendo miña amiga, e desde alí partía o río. Eu non sabía o que era unha lavadora nin cousa polo estilo. No. Para nada. Sí. O sea, que máis vos podo dicir eu? Que o día que tuve un pilón pasoume un pouco como ahorita. Non salía do pilón, lavaba todo, hasta eu me metía no pilón. Hasta eu me metía no pilón porque non podía creer que tuvera auga e pilón, posto que eu non tiña nin agua nin pilón. Había que ir a buscar a agua á fonte, a auga para nós. E bueno, eu cando tuve a miña primeira lavadora, cando vin para Coia,. Fai 35 anos. Hasta aí, e vivía en Vigo, eh? Non tiña lavadora. Lavaba no pilón dun familiar que me deixaba lavar no pilón, botaba a clara eu igual, despois torcía, e despois poñíamola a secar. A veces desaparecían as bragas, a alguén lle gustaban e levábanas. Bueno, eu cabía, non? Entonces decirvos que a pesar desta famosa crisis que estamos vivindo, que vos ao mellor non a sabedes ver moi ben, ou sí, tedes unha infancia, tuvestes unha infancia, unha xuventude moitísimo mellor que a nós. Pero eu, con todas esas carencias que tiña, o pasaba genial, porque vivía na playa, a min conocíame todos os ministros de Franco daquela, de oír a miña avoa chamándome porque eu non salía da playa, é a miña playa, aínda sigue sendo hoxe a miña playa, eh? É a miña playa. E todos me conocían por oír a miña avoa chamándome pa que fora a comer, pa que fora a comer o que había, eh? Que eu cando comín o meu primeiro bistec, tiña 18 anos, e me deu semejante alerxia que casi morro, hinchei como un boto, eh? Entonces, que... Pero mismo así, eu tuve unha infancia moi feliz, xoguei todo canto se pode xogar a estas da Guardia Civil, que eran as ricas do pobo, nós éramos as pobres, eras da policía. Mi madre esa chupáballes hasta o sifón cando viñan da tienda. Hasta o sifón, dicía, déjame beber un pouco dese sifón. Elas falaban castellano, eh? Eu falaba o gallego, pero elas falaban o castellano porque eran ricas. Entonces eu a unha roubáballe o bocadillo. Levaba un bocadillo de tetilla e de membrillo. E dígovos isto porque fai un par de meses fun ao Celso Emilio Ferreiro, que tiña alí o meu neto pequeno, entón pediran así unhos avós para que contaran un pouco como fora a súa infancia. E bueno, aí estaba eu. E moitos se riron cando eu lle roubaba o bocadillo a Mariflor, que era filla dun guardia civil. Un bocadillo de tetilla e membrillo. E eu eso solo no escaparate das tiendas. Ah? E cando Mariflor dicía, oi, traigo un bocadillo de tetilla, porque que pasaba nas escolas? Enseñábamoslle os que xa máis sabíamos aos máis pequeniños. E esta era máis pequena que a min. Eu era bastante listiña daquela, ahora non, daquela era bastante listiña. Porque dicen que a fama agudiza os sentidos, é verdad, eh? Entón a Mariflor, que era máis pequena que a min, era das que lle enseñaba, tiña unhas mesas cuadradas grandes, e sentábamos cas pequeniñas a enseñarlles o silabario, A, E, I, O, U, e 1, 2, 3, 4. E eu xa sabía onde tiña a Mariflor o chaqueta dela co bocadillo. Entonces, para ir ao baño, tiñaste que cruzar de brazos, ir a xunto da profe e dicir, profesora, me deja ir a la pieza? Y la profesora te decía sí o no. E dicía, si no me deja ir, me meo. Entonces, eu iba á pieza, pero de paso que pasaba, mangaba yo o bocadillo a Mariflor, e comío na pieza, que eu non tiña gana ningunha de ir á pieza. Comío alí, e despois os mocos da Mariflor chegaban ya hasta aquí chorando polo bocadillo de tetilla e membrillo. Bueno, esas anécdotas de que eu, o sea, fui moi pobre, carecía de moitas cousas, pero non carecía nunca de alegría Nunca me faltou a alegría. Xamais. E bueno, pois despois xa cando empezábamos aí cos nosos namorados,